Ben, pois vou falar dos cancioneiros galegos. En boa medida esta intervención repite bastante o que expuxen nun simposio no mes de agosto organizado, no mes de xullo organizado por Pablo García Martínez sobre arquivos, museos, lugares e xente, fontes para a ensinanza das humanidades. Se alguén dos que asistiu a aquel simposio está presente, pois pidolle disculpas porque moito do que vou dicir xa o dixen naquela intervención tamén. Tamén pido desculpas porque vou falar bastante de Schubert e o meu nome figura na tapa dos seus cancioneiros debaixo do dela, pero procurei falar de min o menos posible. Entón, comezamos. O interese pola literatura e pola música popular galegas ia dicir que vende vello, pero en realidade non vende moi vello. Non existe para o galego ningunha flor de romances equiparable a que existe para o castelán en 1588. A mediados do século XVIII, Sarmiento fala das coplas, de quen as inventa e quen son os principais intérpretes, normalmente mulleres, según di el. Seguiron despois de Sarmiento, Sobreira, o cura de Fruime, e xa máis adiante, no século XIX, Saco e Arce, Marcial Valladares e algúns outros. Domingo Blanco escribiu un libro que antes foi tese, A poesía popular en Galicia 1745-1885, e aí recolle todo o que atopou disperso sobre o tema en libros, revistas, cancioneiros éditos ou inéditos entre esas dúas datas. É dicir, antes de 1745 é difícil atopar prácticamente ningunha copla transcrita, ou moi poucas coplas. Para finais do século XIX sí que comeza en serio a atención polo cantigueiro popular. No 1884, creouse na Coruña unha Sociedade del Folclore Gallego calcada pola que funcionaba noutros países, por exemplo, en Inglaterra, Folklore Society do 1878. Foi ideada por Murguía, inspirado por Antonio Machado e Álvarez, por Demófilo, que coñeceredes, e esta sociedade presidiu na Pardo Bazán contra a opinión de Murguía. Elaborouse un cuestionario e un programa de recolleita, pero os resultados foron escasos. O resultado máis palpable que deu foi o cancioneiro popular galego, cancioneiro popular gallego e en particular de la provincia de La Coruña, 1885-1886. Son 3 volumes os que vedes aquí na pantalla. Obra de José Pérez Ballesteros, publicada por certo fora de Galicia, na Biblioteca dos Álvares, dos Machado, Biblioteca de las Tradiciones Populares Españolas. E despois de Ballesteros, máis ou menos copiosos, ata hoxe foron aparecendo outros cancioneiros, en xeral, por comarcas, cancioneiro da Maía, cancioneiro da Limia, cancioneiro da Terra Chá, moitos máis. Todos ou case todos sin música. Algúns quedaron inéditos ata época recente e que probablemente aínda existen hoxe cancioneiros gardados na casa de algún galego. A recolleita de música comezou máis tarde, cando apareceron persoas interesadas pola música popular e capaces de transcribir melodías. A finais do XIX e comezos do XX empezaron a aparecer agrupacións folclóricas e orfeóns. Hai que dicir que un pouco a zaga do que ocurría en Cataluña e no resto de Europa tamén. Supoño que teredes sentido falar de Josep Anselm Clavé, que foi o fundador dunha sociedade coral chamada La Fraternitat en 1850. E despois desa fraternitat creceron como fungos por toda Cataluña os orfeóns. En Galicia, se non me engano, o primeiro foi o Orfeón Coruñés de 1875, que dirixiu Pascual Veiga. Despois veo Aires da Terra en Pontevedra, do 1883, fundado por Perfecto Feijóo, e tras destes moitos outros. Estas agrupacións levaban por primeira vez a música popular aos escenarios, e pouco despois tamén os discos. Hai grabacións feitas en 1904 por unha compañía francesa, non española, por certo. Nestas agrupacións había
arquivos con repertorio de cantigas que recollían os directores e que se armonizaban. Na maior destes casos, na maior parte destes agrupacións, aínda se conservan estes arquivos. Pero o gran salto tivo lugar desde a Sociedade Arqueolóxica de Pontevedra, creada por iniciativa de Casto, San Pedro e Folgar. E foi aí cando se comezou a tarefa de compilar un cancioneiro musical de Galicia. El mesmo era músico, entre outras moitas cousas, pero ademais soubo tecer unha rede de colaboradores que desde diferentes partes de Galicia ían recollendo e fornecendo melodías. Entre os colaboradores de Casto San Pedro estaban o ferrolán Ramón Arana, chamado Pizzicato, o pontevedrés Perfecto Feijóo, o tamén pontevedrés Vítor Saider Mesto, franciscano madrileño Luis Fernández de Espinosa, radicado en Pontevedra, este franciscano moi amigo de Castelao e Bóveda. Estaba tamén entre os colaboradores de Casto San Pedro o estradense Valladares, Pascual Veiga e moitos outros. Os interesados poden ver a nómina completa, entre eles máis de 30 anónimos, nesta tese de Xavier Groba que vedes aquí, Xavier Groba González, Casto San Pedro, a música do cantigueiro popular, do cantigueiro galego de tradición oral. Tedes aí un enlace, e este podese baixar gratis, publicado polo Concello de Redondela, porque San Pedro era de Redondela. Cando morreu San Pedro no ano 37, as partituras do cancioneiro seguían inéditas depositadas no Museo de Pontevedra, e foi Filgueira Valverde, que presidiu este consello, na época en que eu tamén pertencín a este consello, quen expuxo parcialmente o dispor do público no ano 42. Bueno, na obra que titulou Cancioneiro Musical de Galicia, recogido por don Casto San Pedro e Folgar, reconstitución e estudio por don José Filgueira Valverde. Aí tedes o, creo que estaba aí xa. O libro tivo unha reimpresión no ano 82 na Fundación Barrié. Ben, entre o 28 e o 34, 1928, fixéronse os traballos de compilación dun cancionero gallego que empresa na que colaboraban dous autores, un asturiano, Eduardo Martínez Torner, e un lugués, Jesús Baligay. Vou pasar de falar de quen son, ides a Wikipedia e mirades, porque senón perdemos moito tempo, non? Os dous teñen entradas moi longas e moi pormenorizadas na Wikipedia. Bueno, igual ocorre con outros nomes que vou mencionar despois, que non me vou deter en pormenores de quen son. Ben, pois, Martínez Torner era o director da sección de Musicoloxía e Folclore do Centro de Estudios Históricos. E a obra é incompleta porque quedou interrompida coa guerra. Torner tivo que marchar para Londres e Baligay marchou para México. E os materiais compilados ata o ano 34 pasaron despois ao sucesor do Centro de Estudios Históricos, que foi o Consello Superior de Investigacións Científicas. O Centro de Estudios Históricos fundárase no ano 1910 e no 38 pois foi cambiado por Consejo de Investigacións Científicas. Moitos membros dese Consejo do Centro de Estudios Históricos tiveron que exiliarse, entre eles falo únicamente de lingüistas que ao mellor vos son coñecidos, Navarro Tomás, Américo Castro, Pedro Salinas, García Solalinde, por falar só do gremio dos filólogos, que son os que coñezo máis. Pois ben, segundo conta Filgueira no prólogo deste cancioneiro gallego, un día apareceron as follas desta colleita de Torner e de Val na leñeira do centro da rúa do Duque de Medinaceli, en Madrid. E o encargado de botar a leña á caldeira da calefacción levoulle aqueles papéis a Alvareda, que era o presidente do CSIC naquela época, era un crego, pero era tamén científico, era catedrático de xeoloxía, e, bueno, dirixía o CSIC desde o 38.
entón mandounos guardar, supoño que esa foi a maneira de que se salvase da queima o cancioneiro de Val e de Torner. Son arredor de 1.300 melodías, máis dun tercio delas recollidas, non recollidas directamente por os dous autores, según Manolo Rico, que está aquí presente, foron tomadas de arquivos de corais e de outras fontes. E ata o ano 1978 apareceran algún cancioneiro máis, como o de José Incenga, Cantos e bailes de Galicia, ano 10, tamén descargable en rede, tedes aí buscades na internet, podese baixar. O de Fernández Espinosa, de 1940, que vos regalaron agora, en unha reedición, e o de Daniel González, así canta Galicia, e aparece noutros cancioneiros españois xerais, por exemplo, neste cancioneiro tan importante de Felipe Pedrell, cancioneiro musical español do ano 22, e incluso aparece nun cancioneiro da sección femenina, que recollía cantigas de toda España. Pois hai un cancionero da sección femenina publicado no ano 43, eu non di quen o fixo, nin de onde colleu as melodías, pero tamén podedes descargarlo da internet. O de Pedrell non se pode descargar, pero o da sección femenina sí. Bueno, pois isto, ou máis ben case todo isto, porque non o sabía ainda todo daquela, era o que eu sabía no ano 78. Non sabía outras cousas moi importantes. Por exemplo, que o CSIC creara no ano 43 un Instituto Español de Musicología por iniciativa do musicólogo Higini Anglés. Higini Anglés é o que transcribiu con notación moderna as cantigas de Santa María, é un musicólogo moi importante. E dirixiu ese Instituto Español de Musicología un musicólogo alemán, tamén moi coñecido, mirade no Wikipedia, Marius Schneider, fuxitivo do réxime nazi, non lle deixaron facer a habilitación para conseguir unha cátedra en Berlín, a que ele aspiraba. E non sabía eu tampouco que o Instituto Español de Musicología levara a cabo, impulsadas por Schneider, entre os anos 44 e 64, unhas misiones folclóricas, 68 en total, por toda España, de recolleite de música popular, na que estaba tamén incluída Galicia. Unha pequena paréntese no discurso. Nesta recolleita de música de Schneider non se gravaba, non había magnetófonos portátiles ni maneira de levar os informantes a un estudio como, por exemplo, lle levaban a Bartók en Rumanía ou en Hungría. Houve un musicólogo español que se chamaba Manuel García Matos, 1912-74, a finais dos 50, fixo para a UNESCO unha colección de discos, no disco número 3 aparece Galicia con Canarias, é dicir, compartindo o espazo con Canarias. Pois para gravar andaba cun aparato que tiña que transportar nunha mula dun sitio para outro. O Walkman aínda tardou moito tempo en aparecer. Ben, pois volvendo ao caso do que eu non sabía, no ano 78, entre o 51 e o 60, un musicólogo burgalés, Pedro Echevarría Bravo, fixo 8 daquelas misiones folclóricas patronadas, organizadas polo Instituto Español de Musicología. Estivo este señor, Pedro Echevarría Bravo, en Galicia nos anos 45, 46, 47, 59, 60, 62 e 64. Pedro Echevarría publicou cancioneiros manchegos, andaluces, pero a colleita galega quedou guardada nos arquivos do CSIC e pouco accesibles no ano 78. Eu non sabía nada deles. Hoxe, moitos anos despois, os resultados daquelas misiones folclóricas de Echevarría están, e de outros, non? De Echevarría son as galegas,
están disponibles no Fondo de Música Tradicional Milá e Fontanals do CSIC, que ten sede en Barcelona. Non sei como se articulou o CSIC cando se pasou de Centro de Estudos Históricos a CSIC, pero supoño que si a idea de levar a sección para Barcelona debeu de ser cousa de Anglés. O caso é que Anglés, como sabedes, foi o mestre do Padre Calo, eso non o di a Wikipedia, digo logo agora. Ben, pois, para que vexades un pouco, tedes aquí unhas cantas enlaces, a ver se somos capaces de entrar. Eu temblo, bueno, tedes aquí. Podedes facer unha busca por Galicia ou por Pedro Echevarría Bravo ou por o que queirades. Vamos facer unha, a ver se me sale, pero non quero salir aquí abaixo. A ver. Vale. Vou poñer un exemplo desta colleita. A ver se quere salir. Está pensando. Bueno, é igual. Bueno, mala sorte. Poden traer pantallas capturadas en vez de confiar na internet. Un pequeno. Bueno, volvemos ao PowerPoint. Entrades aquí, música tradicional, bueno, buscades a música tradicional da institución Milá e Fontanals. Rexistradesvos, entonces podedes empezar a navegar por aí, buscades Galicia e podedes as misións todas de Pedro Echevarría Bravo. Vamos seguir ca nosa historia, saltando isto, porque senón non damos saída. Vale. Vou expoñer unha cousa curiosa. Este musicólogo Pedro Echevarría Bravo na campaña do 54, mentres andaba por Galicia, colleu a melodía do Conde Cego, do Cego Andante, en Cedeira. Eso deulle pé para publicar un artigo nunha revista efémera que se publicaba na Coruña, Atlántida. O artigo vai sobre o tema ese do Cego Andante ou Conde Cego, pero non sobre a versión recollida por el, sino por unha versión anterior recollida por algún dos colaboradores de Casto San Pedro, de onde a tomou Felipe Pedrell, que incluiu no tomo cuarto na páxina 47, e armonizou e converteu nun himno litúrxico, de onde pasou despois a un cancionero piadoso dos padres redentoristas, cunha letra atribuída, parece que sin moito fundamento, a Santa Teresa. Vou vos poñer a ver se nos funciona, o Conde Cego, e despois mala sorte. Vale, tedes que aguantar o anuncio, en principio, a mañana. Tedes que aguantar o anuncio en principio. Vamos a dar un pouco para diante porque tarda un pouco en empezar.
Vou poñer só a primeira estrofa nada máis, e non... Este é o meu amigo Mauro. Ábreme a portiña, ábreme o postigo, dame do teu lenço, ai meu ben, que veño ferido. Pois eres ferido, esa mala hora, que as miñas portiñas, ai meu ben, non se abren agora, miña... Vale, volvemos alá. Bueno, pois agora mirade o conde cego o que pasou con el. Parece que a internet anda despacio. Bueno, canto vos eu. Porque cantábamos, cando eu era estudante de cura en moitísimos anos, lá no seminario de Lugo, cantábase: ve ante mis ojos, dulce Jesús bueno, ve ante mis ojos, muérame yo luego. Bueno, bueno, parece que sí, que funciona. O que pasa é que empeza por o estribillo, non empeza por a... Ábreme a portiña... Non quere, aí está. Está a internet funcionando regular, Doulle. Sí. Cántase por toda España. Bueno, vale, seguimos, non? Deixámolo. Bueno, interrompe. Bueno, sabédela porque todos, supoño que oístes cantar moitos de vós, non? Bueno, pois despois deste pequeno excurso impertinente a propósito do conde cego, de como se aproveitou unha melodía popular galega que se popularizou en toda España, que se canta en todas as iglesias de España desde hai moito tempo, desde o cancioneiro de Pedrell, que é do ano 22, como vos dixen. Bueno, volvendo a Echevarría Bravo, non hai documentos sonoros que eu saiba das súas campañas. Se os houvese estarían dispoñibles no Fondo de Música Tradicional do CSIC, do cal eu deduzo que non foi grabado ningún documento sonoro nas campañas de Pedro Echevarría. En xeral aproveitábanse bolsas de estudo con, bueno, que foi as que aproveitou este señor. Pois ben, ademais dos investigadores do CSIC, houbo outros recompiladores de música popular galega. Entre eles estaba un estranxeiro que se chamaba Alan Lomax. Estaba interesado pola música popular e, de feito, andou grabando melodías por diferentes partes do mundo. En xeral, aproveitábase de bolsas de estudo. É unha que lle forneceu o BBC no ano 52, en novembro e decembro estivo en España, e froito de que a viaxe foron 8 discos que se chaman Folk Songs of Spain,
e un deles está dedicado a Galicia. Ainda hai pouco que estivo aquí unha musicóloga, Judith Cohen, e deu unha conferencia no Museo do Pobo Galego sobre a labor de Lomax en España. Entre o público había un señor que era de Corcubión que se acordaba do paso de Lomax por ali, cando ele era un rapaz. E ao contrario do que acontece cos arquivos do CSIC, os de Lomax son só arquivos sonoros. Tedes aquí, buscades Alan Lomax, non vou perder o tempo en entrar na internet porque perdemos moito tempo. Pero poides escoitar unhas 60 ou 70 melodías gravadas aquí en Galicia. E agora acabo cos antecedentes. Imos agora ao cancioneiro de Schubert. En 1978 apareceu por aquí esta muller, nacera en Basilea no 44. No 64 ingresou no conservatorio desa cidade, e parece que a intención era facer estudos de violín, pero tiña unha capacidade física para facer esa carreira. Me imagino que era zurda, a man zurda é esencial para tocar o violín, e a que toca, entón, pois, abandonou esa idea. Nos anos sucesivos, a partir do 64, fixo estudos, estadías en Múnich nos 65-67, onde estudou dirección de coro, volve a Basilea no 67-69, pasa despois uns anos, 2 anos ou estadías en Salzburgo, onde estuda composición no 69-71, e finalmente outros 3 anos en Colonia no 72-75. No ano 72, a Escola de Maxisterio de Lucerna encárgalle un curso para mestres sobre teoría da música e da melodía europeas, no que, según ideas de Bartók, vou expoñer quen foron os mestres dela. Bartók non o coñeceu porque Bartók morreu no 45, é dicir, morreu en Norteamérica, en Estados Unidos. Pero entre os seus estudos musicais favoritos estaban os de Bartók, que estudou moito a música popular húngara, especialmente en Hungría e en Rumanía. E tamén seguindo as ideas do outro señor que se chama Walter Biora, volvo a dicir que vaiades á internet, a Wikipedia, e este sí que o coñeceu e tratou, e este libro que tedes aí proxectado andaba con el na man constantemente. Ou deste outro señor que se chama Wilhelm Keller, que tamén coñeceu e tratou, outro gran musicólogo, acabou de chegar á conclusión de que na música popular europea había moitísimas afinidades por riba de fronteiras. De feito, en 1950, este señor Biora, que mencionei antes, nese libro, a música, a cantiga popular europea, formulábase unha pregunta como esta: que é Europa? Un agregado? Unha colectividade? Que é o canto europeo? As cancións de cada pobo, desde o Cabo de Norte a Sicilia, desde Islandia ao Cáucaso, son unha multitude ou hai unha conexión entre elas, manifestada sobre todo a través de povos ou a través de estilos históricos e evolucións, paisaxes culturais e estratos de poboación. Pois ben, naquel curso de Lucerna que acabo de mencionar, comparou músicas gravadas de moitas partes de Europa e dei saiu o primeiro libro, a Canción Popular en Europa, publicada no ano 78, nesa escola de Lucerna, onde ensinou. E contestaba afirmativamente as preguntas de Biora sobre as afinidades e non sobre o agregado. Aquí en España ten dado varias conferencias sobre este tema das afinidades da música europea e ilustraba sempre con rexistros sonoros de varios países, empezando por Galicia, chegando hasta o Cáucaso ou a Noruega, nos que se apreciaban moitísimo melodías que son exactamente iguales dun cabo a outro de Europa. E no ano 1973 coñece a este outro señor, Johannes Kunzig, e tamén a súa colaboradora Waltraud Werner. O primeiro deles foi fundador do Instituto para a Cultura Popular Xermano-Oriental, e deles é de quen aprende e afina a metodoloxía de traballo de campo e o sistema de transcripción
e o de clasificación de melodías populares que despois aplicaría aquí na Cancioneiro Popular Galego. Poñevos estes mestres que ela menciona constantemente, ou que ela mencionaba, ou que dos que lle teño oído falar. E acabada esta etapa de formación, comezou o traballo pola súa conta. No 76 empezou a facer traballos por Europa. Ese ano pasou varios meses no Poitou, en Francia, e no ano seguinte ven a España por primeira vez. Estivo 4 meses na primavera e no verán facendo grabacións por Andalucía e por o París valenciano. E o ano seguinte, en xullo do 78, veu a Galicia buscando melodías tamén arcaicas e parou antes no Cebreiro e no Courel e logo chegou a Compostela nese mes de xullo. E aquí botou 8 anos, ata no 86, xa direis despois como ocupou o tempo. No 87 gañou unha cátedra no Conservatorio de Basilea, que é un dos conservatorios máis prestixiosos de Europa, e ali ensinou durante 18 anos teoría musical, composición e análise, e tamén baixo continuo execución de partituras. Quer decir que debullaba para os alumnos partituras de Schubert ou de Shostakovich e de outros músicos. No 2005 renunciou ao seu posto de docente, pasou a condición de xubilada e puido dedicarse ao que lle gustaba, que era compoñer, deixou varias partituras, viaxar, facía moitos viaxes non só por Suiza, senón por fora, polos Balcáns, por Turquía, e dedicouse a escribir, ten varios libros e artigos, tanto de musicoloxía como literarios, e tamén principalmente a organizar todo o material sonoro que deixara en Galicia. Viña varias veces por ano, desde o ano 86, a pasar temporadas longas, especialmente despois do ano 5, cando se xubilou. O primeiro contacto comigo foi nun curso de galego, en xullo do 78, daquela estábamos na preautonomía, o galego entrara xa na escola e para formar mestres organizábanse por toda Galicia cursos de reciclaxe de galego. E os mestres non estudaran galego nas normais, e eu mesmo fui un profesor nun daqueles cursos. E nese do 78 apareceu Doroté por ali, no que se hablaba na Facultade de Filoloxía, pediume asistir como ointe, e naturalmente autoriceina. Falaba algo de castelán, pouco galego, a pesar da afinidade que hai entre as dúas linguas, pero tiña moita dificultade para entendelo. Co tempo, como sabedes, chegou a dominar, algúns seguramente dos presentes a coñecestes, que chegou a dominar bastante ben o galego, cando se recuperou do itus no ano 2022, que afectoulle a fala, contábame xa recuperada que se dirixía aos médicos e á parceira de cuarto no hospital en galego e non en alemán, que era a súa primeira lingua. Pero daquela, no ano 78, entregábamos exames en blanco. Se cadra foi no mes de xullo do 78, se non foi no mes de setembro, empezou a vir polo meu despacho co seu magnetófono e con borradores de transcripcións, tanto de músicas como de letras, escoitábamolas, e eu corrixía as letras o que me parecía. E así votamos ata o ano 80, no que se lle esgotaba unha bolsa que traía do cantón de Basilea. Pero quedaba moito traballo por facer e pareceume que era unha pena que, estando tan interesada e sendo unha musicóloga tan competente, ese traballo quedase incompleto e inédito e non cristalizase nunha obra equiparable que había para outras comunidades de España, notablemente para Cataluña ou País Vasco. Cando esgotou a bolsa de Basilea, animei a pedir unha bolsa na Barrié, fallou o primeiro intento, pero un segundo intento, seguramente con cuña de Filgueira, que foi arriba. E na bolsa de Barrié, ademais da axuda para pagar a pensión, os gastos, incluíese tamén a edición dos materiais, naturalmente. A bolsa pedíase para 2 anos, 80 e 82, pero prorrogouse 4 anos máis, ata 86, data na que regresa a Suiza, como dixen antes, para ocupar a cátedra no conservatorio. Foi providencial a aparición daquela muller nesta terra, naquelas datas, porque Galicia ainda era daquela eminentemente rural, pero xa se lle vía que quedaba pouco folgo àquela sociedade agraria. Podemos a posteriori ver ben o que pasou se tomamos, por exemplo, cultura material.
No 78 ainda había carros, xugos, muiños, forxas, e moi poucuños anos despois aquelas construcións, aqueles artefactos pasaron a ser pezas arqueolóxicas ou obras ou talleres de oficios que desapareceron. Xaquín Lorenzo no ano 62 puido publicar un libro empezado nos anos 30 ben coñecido sobre as palabras e cousas da vida cotidiana dos labregos e mariñeiros que hoxe sería impensable. E o mesmo podemos dicir da vertente espiritual, do que é obxecto un libro tamén do mesmo ano de Vicente Risco, tamén ben coñecido. Pois ben, no referente á música e literatura, no ano 80 había aínda moitos informantes que se criaran no seo daquela sociedade tradicional, pero xa se vía que a cadea de transmisión estaba esmorecendo. Meu tío Enrique, que naceu no ano 10, o meu pai no ano 14, eran moi cantadores, aínda cantaban rolos, segas, romances e coplas moi variadas, pero cantaban tamén e incluso preferían as cancións de Angelillo, de Miguel de Molina, de Imperio Argentina, da Piquer e de Gardel. E daquela tamén, alrededor dos anos 20, empezaron a vir os primeiros fonógrafos de Cuba que traían os indianos. Estou referíndome ás aldeas, claro. Na miña casa había un fonógrafo que veu de Cuba. E, as verbenas da Fonsagrada xa non ían gaiteiros, senón orquestras que tocaban, cantaban música moderna. A radio aínda tardou un pouco en chegar, nas aldeas non había luz, non había transistores, polo tanto, tampouco. Na miña casa houbo candil ata ben entrados os anos 60, pero xa se vía que na mocidade de meus pais e meus tíos a modernidade estaba sustituindo a tradición. E non vos digo nada da miña infancia e mocidade, o furor que facían Antonio Molina, os Valderramas, os Escobares, con cantigas do tipo Dios mi España querida ou Hijita Lucera ou Soy minero. Ben, visto as cousas desde hoxe, 46 anos despois da chegada de Euroté, vemos que en Galicia se segue cantando en galego, se cadra nunca tanto se cantou e tocou como se canta hoxe. Quizás non haxa concello que non teña o seu grupo de pandeireteiras ou de gaiteiros, non hai vila que teña unha tradescola ou como se chame, ou varias, aquí en Santiago hai varias. Pero xa non é a música espontánea que antes xurdía mentre se executaba unha feina ou mentre se repartía unha regueifa ou mentre se participaba nun serán. A música daquela tiña un escenario, por escenario unha casa, un turreiro, unha leira de trigo ou unha leira de liño ou unha eira de mallar. E agora o que predomina é a que se toca ou canta por intérpretes nun escenario diante dun público. Ben, pois durante todo este tempo que estivo en Galicia, 78-86, repartiu o tempo entre traballo de campo e traballo de gabinete. É verdade que houve xente que lle proporcionou material, como foi o meu caso. Eu tiven a Florencio, o célebre cego da Fontaneira, unha semana inteira na miña casa no Nadal do 79. Pero a inmensa maioría do material foi recollido en persoa por Doroté. No volume sexto inclúense mapas onde se sinalan os concellos explorados para que se perciba a idea da magnitude da obra. Ao mellor me trabuco nunha unidade de arriba ou abaixo, e tede en conta que están representados 88 concellos, 190 parroquias, 239 lugares e rexistros de 599 informantes. Está toda Galicia representada e quedan fora destes mapas, por certo, as zonas galegófonas exteriores, Asturias, León e Zamora. Se inspeccionan eses mapas que acabo de mencionar, podese comprobar que hai bastantes zonas baleiras. Galicia ten 3.000 parroquias, máis de 40.000 aldeas, e se cadra houve algún bo informante en moitas delas. Pero en conxunto, eu creo que a rede de puntos explorados é bastante densa e creemos que é suficientemente representativa como para poder facerse unha idea dos diferentes dialectos musicais, supoñendo que teña dialectos a música. Hai que ter en conta que a medida que ia pasando o tempo, ademais da súa estadía aquí en Santiago, a nosa información sobre a localización de vos informantes evitaba moitas veces andar ás cegas polo
polo país buscando cantadores. Estou seguro que quedaron poucos informantes valiosos para visitar. Bueno, pois despois de recadado este material, Transcrito tivo organizado, tivemos, porque aquí tamén interviñen eu, cousa que non foi doada, porque hai material moi heteroxéneo e difícil de clasificar ou ofrece diferentes maneiras de ser clasificado, segundo os criterios. Optouse por un criterio combinado entre a función para que se usa un determinado canto e a forma literaria, separando por un lado os que son cantos narrativos e por outro as coplas. E desta maneira foron entrando na imprenta os diferentes volumes cunha parte musical preparada por un pendolista, daquela non había estes programas que hai agora, do Musescore, do Sibelius ou do Finale, nin siquiera había ordenadores. E, por outro lado, as letras correspondentes. E imprimíronse na imprenta da Voz de Galicia e viron a luz entre o ano 84 e 95, é dicir, 11 anos. Polo tanto, os dous últimos volumes saíron da imprenta cando xa ela levaba 9 anos de volta en Basilea. E os volumes son os que vedes aí. O primeiro de oficios e labores, é dicir, xastres, costureiras, zapateiros, o liño. O segundo de festas anuais, a Nadal, Ánimas, Santos, Maios, etc. O terceiro de romances, romances tradicionais, para entendernos, os Gerineldos, as Gallardas, a Santa Helena, a Blanca Niña, moitos deles en castelán. O cuarto é de romances novos, é dicir, son cantos narrativos ou sucesos locais, ou sucesos en xeral, coplas locais. Para entendermos neste volumen están cantos como de Ai Rufina Hermosa, o Comandante Moreno, o Burro de Manuel de Campos, o Testamento do Porco, o Xan Guindán, etc. No quinto están os cantos dialogados como as regueifas ou como sucesos locais, os desafíos, non? Escoita mozo lavado, a cara de poucos amigos, anque non te podo ver, teño que falar contigo. Me dirás que cousas son as que me queres falar, mira moi ben o que dices, non me veñas a engañar. Hai moitísimos cantos deste tipo que estaban fixados, outros son improvisados, non? O número sexto é de coplas, das que hai unha variedade enorme desde o punto de vista dos motivos. Levounos moito tempo clasificalas, como é ben sabido, as melodías casan coas coplas dunha maneira totalmente arbitraria, case non hai copla que non poida ter diferentes melodías ou viceversa. Son de letra e melodía fixas únicamente algunhas como de dubidosa autoría anónima, como pode ser a Rianxeira ou o gato metido nun saco, que por certo non se recollen. E despois hai un volume sétimo que é de índices varios, ten táboas sinópticas de modelos de melodías, ten un íncipe das letras, ten as localidades, ten os informantes e máis información. Os 7 volumes, en realidade, son 10 tomos, porque o 1, o 2 e o 6 son dobres. E o que ten inspeccionado, os que teñades inspeccionado este cancioneiro, sabedes que fai un feixe grande. Refírome ao peso porque son 2.940 páxinas de tamaño folio. Hai que lembrar que a estadía de Doroté en Santiago foi de 8 anos, dos 78 ao 86, pero a aparición do último volumen do é 95, quere dicir que pasou 9 anos máis dedicados á obra cando xa estaba en Basilea. Claro que con moitos viaxes a Santiago cada ano. En total, 17 anos. Que tamén foi despois desto, o que veu despois por riba deses 17 anos tamén foi moito traballo, pois realizou no Arquivo do Patrimonio Oral con axuda de Concha Lozán un traballo inmenso, porque o cancioneiro agora non ten só o soporte en libro, sino que tamén ten o soporte en forma de arquivo. Aquí a intervención de Concha foi moi decisiva. Sabedes que o cancioneiro está depositado, as copias de cancioneiro está depositado, unha copia aquí no Consello e outra no museo. Na copia do museo interveu moito Concha,
para facer os cortes diversos, e xa me referirei despois a ello. Antes de comezar a obra do cancioneiro aquí, bueno, o tramacello do cancioneiro, a min dábame moita envexa ver que os cataláns tiñan feita unha obra monumental, obra del cançoner popular de Cataluña, que recolleran entre o ano 22 e 36, financiada por un mecenas que se chamaba Rafael Pachot. Está hoxe arquivada na abadía de Montserrat, pero andou errante por Europa despois do 39 ata que finalmente acabou volvendo para Montserrat. E daquela obra había tamén varias antoloxías, como esa que tedes aí de Joan Amades, que é bastante completa. Tamén había para o vasco un cancioneiro. Este, neste caso, obra dun sacerdote chamado Resurrección María de Azcue, que é tamén autor dun gran dicionario da lingua vasca. Ben, aquel dicionario que tiña, aquel cancioneiro que tiña 11 tomos está agora na rede, reeditado tamén, pódese comprar en papel, en 2 volumes bastante grosos. Tamén me daba moita envexa este cancioneiro de Torner do ano 20, da lírica popular española. E por mencionar únicamente as zonas de España que teñen unha lingua propia. Pois, aínda que tarde, os galegos agora podimos presentar algo semellante. O destinatario daquel cancioneiro era un público algo especializado, porque ela usa os métodos daqueles musicólogos que mencionei antes, é dicir, non ten barras de compases, cousa que desorientou un pouco aquí o público musical galego, non? Ben, pois por ser para un público especializado, neste caso estimulada por mí, tamén se deron a prelo tres cancioneiriños, que son eses que tedes aí, 2 publicados pola Fundación Barrié e un na Biblioteca Popular de Galaxia, que, según me comentaron, van reeditar agora os de Galaxia con motivo de dedicar o Día das Letras Galegas ás cantareiras. Bueno, aínda que tarde, polo tanto, os galegos podíamos presentar algo semellante àqueles grandes cancioneiros catalán, vasco e asturiano. Unha das preocupacións que tiña Doroté era a preservación do material recollido, e por iso, ademais do arquivo que tiña na súa casa, primeiro en cintas e despois en CDs, depositou unha copia nun arquivo en Viena e aquí en Galicia, como dixen antes, unha aquí no arquivo sonoro desta casa e outra no Museo do Pobo Galego. A pretensión dele era que o material quedase ben organizado e que das partituras se puidese ir aos arquivos sonoros e viceversa. E isto non se puido facer aquí dentro do Consello por razóns que, bueno, eu non coñezo ben, pero sí, en cambio, no Arquivo do Patrimonio Oral da Identidade no Museo do Pobo Galego. Concha Losada pasou infinitas horas con Doroté desde o ano 5 facendo cortes das melodías e relacionando estes cortes coas partituras, coas letras, coas informantes, coas localidades e todo. Últimamente véñeselle facendo homenaxes, pero pasaron moitos anos sen que se recoñecese debidamente o seu traballo. No século pasado non apareceu ningunha reseña, nin ningunha revista cultural deste país, excepto unha na Tabetouro que fixo o meu amigo Fernández Rei, pero é o único que eu coñezo. Por suposto, non tivo nin o Premio Galicia nin a Medalla Castelao. Só nos últimos anos se lle está facendo xustiza. Viuse coas numerosas necrolóxicas que se lle dedicaron na prensa galega tamén, incluso na de Madrid, con motivo da súa morte. No ano 23, en abril, fun vela a Basilea, e desa visita, esa foto final que teño dela, está apoiada nunha cadeira de rodas, nesa cadeira leveina a xantar ali a un restaurante,
prometeralle outra visita para os retornos de Nadal, pero xa non houve ocasión. A finais de agosto do 23 morreu dunha hemorraxia cerebral masiva e o enterro celebrouse uns meses despois, porque a incineraron, e ali estivemos 3 galegos, Concha Losada, Lita, que era unha amiga moi íntima dela, aquí de zona de Ordes, e máis eu. E as súas cintas enterráronse aí nese cemiterio do Wolf Gottes Acker, onde están os membros da súa familia, pero hai moitos basilienses ilustres ali enterrados. Se sodes de historia teríades oído falar de Burckhardt, grande estudoso da cultura do Renacemento e da cultura clásica. Bueno, pois pasei por diante da tumba dos Burckhardt. No convite que nos ofreceu a familia despois da cerimonia do enterro achegouse a nós un dos irmáns e dixo que tiña unha noticia importante que darnos. A noticia era que Doroté deixaba un legado a facer favor do Museo do Pobo Galego dunha suma que andaba polos 250.000 francos suizos, que era canto lle quedaba dos seus aforros. Non tiña outros bens aparte dos libros. Ben, non foi iniciativa miña porque parecería a parte interesada, pero eu asinei e votei a favor de que o Día das Letras Galegas deste ano se dedicase a varias mulleres que foron transmisoras da lírica da música popular e foron informantes de Doroté. Un día das letras é un día un pouco anómalo, un pouco comprometido incluso para a propia académica, pero as mulleres que transmitiron este patrimonio, tanto as que figuran na nómina que presentamos ao plenario da academia como representantes das outras todas, e homes tamén, porque tamén houve informantes homes moi importantes, pois creemos que son merecentes desta celebración porque foron transmisoras dun patrimonio moi importante. É emocionante comprobar como con frecuencia se chegan ao apoio netos ou sobrinhos netos, eu supoño que tamén aquí o Consello tamén, deses informantes pedindo copia das grabacións das súas aboas ou avós ou tíos avós, porque é o único documento sonoro que se conserva deles. E entre estes documentos está a voz por exemplo, de meu pai ou de meu tío Enrique, que cantaban moi ben os dous. E ás veces algúns destes descendentes do informante escolleu a carreira de música e fai arranxos sobre as melodías que cantaban os seus familiares. Outras veces son músicos que non teñen parentela ninguna co informante, pero que queren enriquecer o seu repertorio con pezas novas. E, para acabar, se isto funciona, imos ver, creo que vai despois falar Richie Casas, non sei se vai falar disto, pero imos ver primeiro escoitar a voz de Dolfina e Rosa. Podemos volver á diapositiva. A letra non corresponde. Non sei que morena ten, non sei que ten a morena, que todo o que queren ver. Vamos a ver, volvemos para atrás. Vale, son moitas coplas, volvemos a diapositiva. Ben, pois, Richie Casas, que o ides ter dentro dun pouco aquí con vos, foi o apoio e recolleu estas cantigas de... Bueno, temos que saltar o anuncio, pero que lle vamos facer? Pois agora imos escoitar un valse, un ajarrado, que se cantaba tamén aquí na vila. Miña boa Rosa e Dolfina o cantaban a modo de agarrado de valse, inda que aparece catalogado no cancioneiro de Dorothy Sugar como J164. Este é un preludio, non é... Preludio que inventou el. Non sei que morena ten, non sei que ten a morena, non sei que a morena ten,
Morena, morena, que toca que queren ver. Bueno, igual que Richie Casas son moitos que van por ali, por exemplo, Camaño Meixeiras, teñen tamén nun destes últimos discos que sacaron pezas dali. Bueno, eu creo que con isto é suficiente para que vos teades unha idea do que é o arquivo Schubert, e supoño que un aliciente para que visitedes en persoa ali ou aquí no Consello ou alá no Museo do Pobo Galego, pois este legado desta muller. Bueno, creo que non. Quedoume por dicir unha cousa, que outros cancioneiros, excepto o de Azcue, que é obra del e o de Torner, que é obra dunha soa persoa, que son obras dunha soa persoa, o dela tamén é obra dunha soa persoa, ao contrario de que pasa coa obra do canzoné catalán, que puxeron en marcha un equipo de musicólogos e de filólogos, ou do cancioneiro de Castro Sampedro, que tamén é unha obra colectiva. Neste caso é unha señora só que tripou moitísimas aldeas de Galicia e formou prácticamente regravou prácticamente 600 informantes distintos. Creo que é tamén, neste caso, unha ocasión boa para facerlle unha homenaxe, de paso que se celebran as letras galegas deste ano, facerlle unha homenaxe a Dorote Schubert. Nada, non teño máis que contarvos.